moi bons días, moi boas xa prácticamente casi tardes. Estamos disfrutando da cuarta carreira oficial desta subida a Pontenova, 11ª edición subida a Pontenova, onde xa mirades, temos as primeiras unidades chegando hasta nós e vamos a ir achegándonos a cada un deles. E mira, creo que temos por aquí precisamente o que foi o mellor da regularidade, Darío Amorín con Luis Miguel Buján, o mellor da regularidade na anterior pasada, na terceira carreira. Dentro dun ratillo seguramente nos entrarán os tempos, polo de agora, mira, vou buscar, Luis, que te parece? Se nos imos buscar os coches, buscamos as impresións de Darío Amorín. Vamos comentar con el, vamos pedirlle que se achegue, quedamos aquí fronte ao coche para non impedir o paso do resto das unidades. Como dicíamos antes, unha xornada competitiva que vai completar esta fin de semana nesta cita da montaña lucense, a 11ª edición da subida a Pontenova. Son 4 km 800 metros os que se disputan, pois, unha vez máis, neste campeonato Xunta de Galicia de montaña. Darío Amorín, Luis Miguel Buján, a quen lles pedimos que se cheguen. Francisco Regueira Fernández. Francisco Regueira Fernández. Sí. Tuve que cambiar de copia a última hora. Francisco, vale, por eso non está aquí. Bueno, claro. Pues Francisco Regueira, que tamén é importante dentro da regularidade, porque, bueno, contanos un poquinho, como foi a subida? Bueno, foi bastante ben, non arriesgamos nada, porque é unha subida de bastante velocidade, entonces non podemos pasarnos da media de 80, temos que levantarlle moito nas curvas, sobre todo. Pero mirando as penalizacións, vexo que, bueno, que é bastante superior ao resto, Bueno. Por máis a 2000 puntos. Sí, pero bueno. Vamos aí, estamos aí probando e tal, e así é. Bueno, pues falaremos logo na entrega de premios. Nos imos ir avanzando, temos máis protagonistas. Temos por aquí os do 106. Temos por aquí a Diego Jesús Rodríguez e a que completa tamén a subida. Na anterior manga, segunda posición, poquinho por enriba dos amigos do BMW que viñan moi finos por debaixo dos 1000 puntos, pero que tal estivamos nesta proba aquí en Pontenova? Tuvimos un error en la primera de ayer y nos lastró todo el fin de semana. Le dimos al crono, pensamos que estaba funcionando y no nos arrancó y vinimos a lavar toda la por y penalizamos mucho. Pero bueno, muy bien organizada, nos gustó mucho la subida, la verdad, y muy bien, la verdad que muy bien. Bueno, pues satisfacción, deseando veros ya en la ceremonia de entrega de premios. Muy bien, pues muchas gracias. Seguir así, Gracias. Vamos buscando, como decíamos, más protagonistas, más hombres que se han enfrentado al crono, en este caso Iván López y José Antonio López Piñeiro. Bueno, contarnos un poquito cómo ha ido el fin de semana en general. Fin de semana peleado, os compañeiros cada vez están apretando máis e bueno, estamos aí peleando, estamos segundo, tercer puesto e a ver ahora cando den os resultados que tal. Bueno, buscando esa información, hai que esperar un poquinho, non é como a velocidade que xa tes inmediato crono, aquí hai que agardar a que fagan o traballo. Sí, quedan aí uns minutos para sabelo e nada, o chollo está feito, acabamos o fin de semana e listo, contentos. Bueno, pues nos vemos logo no parque pechado e seguimos falando un ratillo. Moi ben, moitas gracias. Moitas gracias. Grazas a vos, porque sodes os que dades realmente emoción tamén ás carreiras, que nos facedes os que vimos a montaña a pasar un momento. Mira, temos aquí unha dupla formada por Sito Cabral e por José Manuel Quintas. Estaba buscando aquí tempos, todavía non temos os tempos desta manga, pero, bueno, un terceiro na anterior. Como foi hoxe? Que pasou? Contanos. Nada, o primeiro conseguimos seguramente a vitoria casi ao 100% porque onte fixemos un gran traballo e iso foi fundamental. Quero dedicar esta vitoria a miña nai que está pasando un mal momento e o meu fillo que ten 5 meses e hai que estar máis con él, pero bueno, sabe que isto me gusta e quero estar aquí. Bueno, pues hai que dar tamén apoio á familia e grazas a vos por estar aquí, acompañamos. Por certo, non vemos a Breo. Non chegou vale, está por aí, vale, se colaba. Estamos creo con os pontiños, entón está o campeonato aí Quente. Bueno, imos ir, mira, xa rápidamente, se te parece, con Ray Lamas, que está aquí connosco, e así damos un pouco de tempo a Breo Valde, que vai ser do seu coche. Non sei se facer xa un control stop, a Ray. Ray, moi boas. Contanos un poquinho como viviche esta cuarta carreira. Tempo de 3:04.4. Sí, esta fue la que mejor nos salió.
porque es una subida que nos queda bastante lejos de casa, no la entrenamos prácticamente nada. Y ayer, bueno, estábamos un poco perdidos, el suelo estaba un poco mojado y bueno, tampoco estaba para correr. Y más o menos lo que llevamos haciendo toda la temporada. Hoy ya corrimos un poco más. Cierto es que el coche para estas subidas rápidas todo el mundo sabe que no es su terreno favorito, pero bueno, aquí estamos, lo de siempre, coche entero, que para mí es una de las prioridades porque no tengo ni tiempo ni dinero como andar a fodar en él. Y poco más, disfrutando y para pasar el día, que es a lo que se viene. Pues enhorabuena, vemos luego a Baixo no Parque. Muchas gracias. Vamos a buscar agora si os da regularidade, os que chegaban en último turno, dentro da regularidade, o que lidera o campeonato, que hoxe te restan puntos liderabas. Crees que chega a sangría tanto que te quita do primeiro posto? No, do primeiro posto non, porque el ainda ten un 0, eu teño que descartar unha, pero bueno, esas cousas se poñen bastante máis complicadas. Este fin de semana, a verdad que non fomos cómodos en ningún momento, sales a primeira manga como que indique do sentenciado, e despois fomos incapaces de topar aí un pouco o ritmo, e bueno, pois cousas que teñen as carreiras, intentando a ver agora esta, que intentamos afinar un pouco máis, non sabemos se a mellor, a peor, pero bueno, nós intentamos, non? Logo no parque analizaremos as penalizacións, analizaremos os tempos e xa disfrutaremos do podio. Nada, eso é o que nos toca, felicitar os campeóns, que a verdad que mola que este así apretada a cousa, porque así pasa lo mellor, divirteste máis e exígeste máis a ti mismo tamén. O sea que iso é importante ao final. Bueno, pues vale, gracias por acompañarnos tamén aquí na montaña de Lugo. Veña, gracias a vos. Buscando máis protagonistas, Óscar Díaz chega por aquí connosco, un tempo de 2:58.2 nesta manca. Óscar, contanos ti como foi a fin de semana, un fin de semana que non tivo toda a claridade que te querías, verdad? Un fin de semana complicada, con problemas de gasolina, o regulador. E agora, bueno, estas dúas mangas anterior ben, esta enrosqueime 2 veces, pero bueno, a divertirse. Bueno, divertirse tamén é importante, non solo hai que correr e divertirse, as dúas cousas xuntas. Sí, eso está claro, divertirse é o principal. E volver co coche inteiro, xa está. Eso xa é o plan perfecto. Sí. Graciñas e seguimos nos vendo na montaña. Vale. Vamos buscando tamén a Encinas, o piloto que leva este 5000. Bueno, creo que se foi un poquinho para atrás. Vamos a seguir avanzando. Vamos buscando máis protagonistas, como vedes. Javier López, se chega connosco, nos mira así un pouco revirado. Fai calor en Lugo, que boa noticia tamén, porque onte tivemos unha climatoloxía que tampouco nos deixaba correr ben, verdad? Está mellor hoxe está a dar gusto, verdad? Pero bueno, eu co meu peroliño pouco dá, pero pasámoslo aquí como nanos. 3:40.9, o teu mellor tempo da fin de semana. Sí, creo que sí, non sei, non vou mirando moito. A verdad, con este cochiño pois é o que hai, pero moi contento. Bueno, pues satisfacción e nos alegramos de que sea así dese xeito. Noraboa e vémonos logo iso no parque. Moitas gracias. Buscando máis protagonistas, buscando tamén as declaracións de frente e buscando os tempos para ver como foi a fin de semana e como foi esta última das mangas. 2:53, mellor manga anterior. Foi mellor anterior, esta pensei que iba a ser mellor, pero fixo máis calor, corría máis o coche na anterior. Pero participar é o que levamos, o coche inteiro anda máis. Bueno, pois noraboa por chegar hasta final da carreira e por ofrecernos vibrar tamén dentro desta subida a Pontenova. Por moitas gracias, é que siga durante moitos anos. Pues longa vida montaña. Longa vida montaña, unha boa mensaxe para nós. Temos aquí a Adrián Ron, que vamos preguntarlle como foi pues eso, a pelesa que tivo esta fin de semana, buscando aquí un poquinho de información dos tempos. 2:59.7, o teu mellor crono, consías baixar xa dos 3 minutos? Mi con ese propósito de baixar dos 3 minutos, estou debutando, bueno, consegui valorar esta última manga, así que moi contento con todo. Fenomenal, repetiremos, supoño. E correndo na casa. E correndo na casa, exactamente, moi ben. Bueno, pois agardamoste na próxima edición ou vas a facer algún outro galego? Bueno, miraremos a ver como estamos de presupuesto e esas cousas, despois miraremos a ver que malditos cartos, Bueno, a vida está cara e, bueno, é unha afición que me gusta moito e, bueno, intentaremos salir algo máis este ano. Bueno, pues intentaremos seguir tamén, estar atentos e se te vemos nalgunha das próximas citas, pues falamos tranquilamente tamén neste espacio que hai antes de baixar a ceremonia. Pois moi ben, moitas gracias. Un debutante, Adrián Ron, que se suma á disciplina da montaña. E
buscando ir actualizando tempos, aquí tempo para Besteiro na última das mangas, temos un crono de 2.58 mellor na anterior manga. Sí, a anterior foi algo mellor, nesta foiseme algunha curva e, bueno, xa para acabar está ben. Acabar, e como te sentiches en xeral na fin de semana? Ben, moi ben, casi estrenando o coche, probei no San Froilán, pero rompeu, me tuve que parar, e agora, bueno, pues probando o coche e terminando a miña primeira prueba. E a próxima cita na montaña? Montaña, non sei, agora quero volver a facer algún rally, según se vaya podendo económicamente. Como falábamos antes con Adrián, malditos cartos, dicíamos. Exacto, os cartos son o todo. Sí. Bueno, pois asuntar ese presuposto e mirámonos nas carreiras. Perfecto, vémonos nas carreiras. Besteiro que, bueno, amosábase, bueno, pues contento pola fin de semana, pero, claro, lamentando o tema do presuposto. Ya temos aquí a unha das mozas que temos nas carreiras, buscando os teus tempos, Cristina Sánchez. Non me cargamos os tempos por aquí, déjame ver se consigo, aquí están os clic, aquí temos os tempos, mira, vamos ver a última pasada, 3.04.6, mellor tempo da fin de semana, buscando mellorar manga a manga, non? Sí, eso era un pouco que viña buscando, non? Adaptarme un pouco ao coche, a primeira carreira que fago como piloto, bueno, ao final conseguín pois o objetivo que tiña, non? Ir conocendo un pouco o coche e ir mellorando pouco a pouco. E o coche acabado horas antes de ir para aquí. Horas antes de ir para aquí, que de feito hasta chegamos tarde a verificar, pero bueno, sin maior problema, o coche vai perfecto, así que todo genial o fin de semana. Te veremos máis probas da montaña, claro. Bueno, a ver, hai que xuntar presupuesto. Bueno, eso xa te digo, mira, desde aquí hasta lá, é o que estamos falando todos. Pois sí. Cristina, noraboa, virámonos cando sexa, pero desexando verte en un volante prontillo. Moitas gracias. Cristina Sánchez, da escudería Taboada, bueno, pues como dicíamos, como nos decía ela, mellor dito, debutando, e aquí con Marcos Pinto, e eu buscando a información dos tempos. 3.09 para ti, mellor a terceira carreira, a carreira anterior. Sí, moito mellor o día de onte que o día de hoxe. So, mellor a chuvia, mellor a mellagua. Non sei, pode ser o calor, afectame moito, verdade que sí. Bueno, vimos aprender a facer kilómetros, a rodar, que é o máis importante, e non romper nada. Eu mirarte a cara de satisfacción que tes, entendo que xa objetivos cumplidos. Sí, aquí todo inteiro é objetivo cumplido xa. Bueno, pues, noraboa, falamos logo no Parque Cerrado. Moitas gracias. Buscando máis protagonistas, a verdade é que a satisfacción, as caras de satisfacción son o que máis nos gusta ver ao final dunha carreira. E aquí atópame con Mourelos, que buscaba eu os teus tempos, miramos de apurar no trazado un 3.19.7, o mellor crono da fin de semana. Foi a definitiva. Foi o handicap ahora darlle e punto. Buscabas ese crono? Sí, a ver, a verdade é que non buscaba nada, porque, bueno, vou a miña pasalo ben, miña divertirme, a verdade, o crono, ao levar tantos anos nas carreiras é o que menos me preocupa. Bueno, nos encantados de que ti veñes a disfrutar e nos disfrutar contigo desta cuneta. Grazas por acompañarnos na Ponte Nova. Moitísimas gracias a vos, todo un placer. Un placer enoso, por suposto. Decía Manuel Mourelos, que é un veterano das carreiras, definitivamente, con este Suzuki Swift, que rebaixaba o seu crono personal. Buscando máis protagonistas, imos ir avanzando neste dorsal 43, o señor Jaime Rodríguez co saxo facía un crono de 2.54.8. 2.54.8 Rodríguez. E continuamos un poquinho máis atrás, atopamos a Héctor Pérez, buscando tempos aquí, 2.54.2. Bueno, non, me quedo contigo. Pues mira, mellorando máis dun segundo respecto á pasada anterior, verdad? Sí, bueno, viñamos a probar algo máis, intentar salir algo máis forte nesta última e melloramos un segundo. E funcionou? E funcionou, sí, a verdade é que sí. Pero hai secretos ou se pode contar? Non hai nada. O coche, o corro que corre e non hai secreto ningún. Bueno, pois, graciñas polo esforzo, por ter ganas de estar pelexando hasta a derradeira das mangas e nos divertíndonos contigo nas carreiras. Pois moitas gracias e enhoraboas a escudería organizadora desto, que son moi bons rapaces e merecense que isto siga pa diante, que teña moita sorte.
Pues sí, longa vida a Escudería Pontenova, longa vida a esta subida. Efectivamente. Venga, gracias. Gracias a ti, como decíamos, bueno, pues satisfacción cada un dos participantes nos sus propios objetivos. Vamos a hablar con César Díaz, a quien le pedimos que llegue por aquí con este Peugeot 205 GTI que buscando os cronos, buscando a comparativa dos cronos 2.36.1, mellor crono de todos os xeitos, bo crono pero mellor o da anterior pasada. Sí, na anterior pasada fixemos 2.35.9, sería o mellor tempo dentro da agrupación 5C, pero bueno, non nos chega para ser primeiros, primeiro é Moreno, e segundo seríamos nós. Moreno apreta moito, non? Sí, bueno, o coche Moreno tamén é moito superior ao noso, terá 30 cabalos máis, secuencial todo. O noso final non deixa de ser un 205. Bueno, pues nos encantados de verte disfrutar no trazado, nos tamén disfrutando contigo, agardando que chegues entendo que a seguinte carreira, non? Sí, bueno, non sei se iremos ao Ribeira Sacra, o meu non é a montaña, sino os rallies. Viñemos aquí porque a Escudería Pontenova merece e tiñamos gana de agradecerlo que sempre nos axuda e por eso viñemos aquí hoxe. Pues, tamén é un bo propósito. Graciñas por estar aquí na Pontenova. Miramos logo na ceremonia. Moi ben, gracias a vos. Buscando máis protagonistas, agora é o turno para Manuel Ledo, que facía un crono esta última manga de 2.42.2, tamén outro dos que, bueno, como en xeral, a todo mundo deixo e é mellor a primeira oficial de ese domingo que esta terceira. Facía un poquinho máis de calor da esperada, non? Sí, facía un poquinho máis de calor e traía rodas blandas atrás e non... Hasta o medio viña moi ben, pero despois perdino todo aquí no final de todo. É unha subida de correr moito. Sí, moito. Cuarta e quinta. Eu solo meto segunda na horquilla. O resto é todo cuarta e quinta. É moi rápida para mí. E disfrutando. Sí, a verdade, probando o coche, porque montei no todo novo e viño como que andí probando. Bueno, pues noraboa, grazas por estar na Pontenova. Moitas gracias a vos. Vamos a continuar falando con os protagonistas. Temos aquí o seguinte deles ha preparado no coche. Mira, que a xente que é veterana na montaña xa nos ve chegar, esa se pega a ventanilla e dice aquí están os meus patrocinadores, aquí está a miña xente que me apoya. Francisco Pérez, con este 206 vamos a buscar o crono 2.55.9, tamén mellor a pasada anterior, igual que a maioría dos... Nesta fallaba algo, en altas, non sei que pasaba, entón, nada, foi aquí mirar aí. Bueno, e será que tal a fin de semana? Ben, pasámoslo ben, levaba 2 fin de semana sin subidas, e ben, paseiro ben, é o importante. Mira, alégrame, mirámonos na próxima. Moi ben, gracias. Buscando novos nomes que se incorporan a esta retransmisión, a canle oficial da Federación Galega de Automobilismo. Noé González con este Peugeot 206 facía un crono de 2.53.1, a mellor marca para el do seu fin de semana. Noé González, imos seguir avanzando, deixando paso ao Seat León. Vamos a buscar máis protagonistas, vamos con César Figueiras, a ver si César se checa por aquí, que, bueno, pues vamos a comentar o seu tempo. César fai un tempo de 2.37.7, a verdad que moi ben, correndo no segundo de Carlos Rodríguez, pero o que se impuso na agrupación, ese 2.37.1, bueno, igualmente mellor crono tamén para ti na anterior manga. Estábamos vendo os cronos, vendo que en xeral esta manga non foi mellor que anterior. En xeral, que pasou? Pensabades que iba a estar un pouco máis frío todo, non? Non, ahora os coches xa fai máis calor, xa corrían algo menos. Eu vin como antes, ou igual un pouco máis, pero non saleu o tempo que quería. Por certo, que levo desexando chegar hasta Pontenova para toparme contigo, darte a noraboa polo papel anterior que fixeches no Campeonato de España en Andorra, situándote como primeiro da agrupación 5C. Sí, ahora vamos a Chantada, a ver se en Chantada hai suerte tamén, e xa tiramos o Campeonato de Man tamén. Dentro de pouco te vemos no europeo, algo así, non? Non, o presupuesto, este ano o presupuesto está moi xusto, porque gallego, nacional, Andorra, foi moito diñeiro que gastamos, xa só en gasoil foron 500 euros, comer, dormir alá, foron 4 días alá, pero bueno, é unha experiencia nova, paseino moi ben, a miña familia acompáñame sempre, non podo pedir máis. Bueno, pues noraboa por ese papel no nacional e noraboa por lo que fixeches hoxe dentro do Campeonato de Santa Galicia de Rallys. Sí, a verdade é que aquí o amigo César non me puxo fácil, eu sabía que tiñamos aí o do ano pasado, que tiñamos pendiente, pero bueno, esta vez parece ser que se decantou por nós, que bueno, non foi por moito, foi por un segundo, me parece, ou menos dun segundo. Pero bueno, levamos noso gato ao e agradecerlle a César que me fixera correr tanto.
Bueno, pues sí, claro que interesante, Se non hai competencia, ao final os tempos non acaban de sair. No, ao final se ves relajado, ves a pasear. Pero bueno, con este cochiño andar onde andamos... tamén, bloqueoulle uns poucos puntos ao César, e aí xa salgo un pouco máis holgado aquí do campeonato, pero todo hai que dicilo, non? Que César tamén anda duro, tamén anda... Vai a ver se hai maletíns ou non, a ver que vixiar logo, non? No, hai bizums, maletín non, bizum. Vamos pedir o bar logo ao final do campeonato a ver onde están as trampas. É verdade, ainda lle deixei o gasolina porque ele non tiña. Así que... Madre mía, prefiro non saber máis. Carlos Moreno, enhoraboa por o resultado. Este bo humor que hai na montaña, o bo rollo que hai en Seral. Bueno, non hai maletíns, hai bizums. Coméntanos, Carlos, estamos aquí con Rosendo, que tamén é un home dos que sabe darlle duro, que sabe pegarlle forte. Estamos vendo os tempos de 2.53.8, necesitabas mellorar un poquinho e, bueno, aquí o fixeches esta última manga. No, la verdad es que anduvimos bastante rápidos ahora en el domingo y apretamos bastante en la de entrenamientos porque queríamos probar ahí unas cosas. Tenemos algo mal en el coche, que en las curvas seguimos teniendo los problemas de que se va el coche, pero bueno, muy bien, muy bien. Disfruté un montón, muy rápida, aquí muchas veces, pero bien, bien, bien. Bueno, pois enhoraboa, unha delicia disfrutar da túa conducción no trazado. Pues muchas gracias y por vuestro trabajo tamén. Graciñas, máis protagonistas, mira, teño por aquí a este dorsal 36, señor David Rodríguez, que buscando aquí tempos, buscando comparativas, que fixes un 2.42.5, tamén mellorando, en Seral a xente correu menos esta manga, dice que a calor facía correr menos, ti sentíaste cómodo? Sentíme bastante cómodo, tuvemos un fin de semana complicadiño e con dúas pequenas averías, solucionamos. Na última manga tivemos que apretar un pouquiño porque tiñamos a Manuel Ledo aí a puntiño de collernos o cuarto puesto, pero bueno, conseguimos consolidalo e vámonos cun cuarto posto pa casiña. Con satisfacción total. Moi contentos, a verdade, a subida é preciosa, a organización impecable, encantounos. Pois enhoraboa, vémonos a vexo no parque. Moitísimas gracias. Mira, outro dos que habitualmente falamos na montaña e dos que habitualmente sempre ten un sorriso, ten un bo ánimo. Vamos comprobar aquí os tempos de Neira, de Jesús Manuel Neira, crono para él de 2.44.7, rebaixando en 4 segundos os seus cronos de hoxe, que é o único día que puido ser finalmente con este E36 que está aquí, bueno, como vedes, non se chega a escoitar enfriando todavía, non chegando a ter temperatura xa para deter esa refrigeración. Vamos a continuar con máis protagonistas, buscando máis nomes. Antonio Cid, señor Antonio Cid, vamos a buscar aquí os tempos, vamos a buscarlle as cosquillas. Antonio Cid, mira, 2.57.3. En Seral, mira, isto que se di moito, funde menos a máis e ao final sai un crono interesante, Non entrenei nada, esta subida para entrenar moito, moi igual, se hubiera entrenado máis, hubiera baixado máis. Pero bueno, estou contento, o coche está aquí arriba, seguimos ca fiabilidade, que está correndo todo, e moi contento, moi contento. Vamos a deixar pasar a Fompona, fiabilidade, además que ti te encargas de preparar o coche. Sí, o meu yo de Jorge, non nos queda outro remedio, pero ben, todo ben, de momento ele acabou tamén os Rías, que é o que máis quería eu, macho, e eu acá. Como se leva iso de ter o coche que preparas en rallies ti aquí a tantos kilómetros de distancia? O viernes estuve con ele, vime para acá, pero nada, prefería que ele estuvera acá, pero que vaya por Irmão, tanto el como eu coche creo que vou subir a podio, que vaya por o pequeno que temos acá, por o noso Gili. Pues veña, vai por Gilillo que estará véndonos desde arriba. Veña, enhoraboa. Imos avanzando, a ver que a emotividade que está a flor de pel. Vamos con Alexis Souto, tempo para el de 2.34.8, mellorando tamén os seus cronos, mellorando incluso os de onte, o mellor de onte, con ese 2.35.8. Se te complicaba a pasada anterior, pero agora xa correxiches. No, tuvemos unha avería na pasada anterior, jodeuse no seu alternador, pero reparamos e falta conocela, algo ainda se pode, ainda hai aí. Pero estos que apuran sempre, nos debemos sempre pasar rápido. Sí, hai que facelo, aí se ven. Porque a montaña é a correr, non hai outra receta. Justamente, eu é a primeira vez que veño facer e marcho moi contento cos tempos que fixen. De feito, ahora nesta última, collín a María polo camiño e tuve que pasarla no tramo. E ainda así, mellorando o crono. Justamente, mellorando o crono, collendo e pasando. Supoño que a mellor un segundiño, a mellor tiño aí xa nesta manca, pero bueno, non pasa nada, que marcho moi satisfeito e perfecto. Moi encantado pola asistencia e polo trato que temos aquí e, si podo, repito.
Boa xente da Pontenova, Moi boa xente. Pois enhoraboa a escuadra a Pontenova e para non vémonos aquí. Moi ben. Vamos con máis protagonistas. Mira, xa preparada, como decía antes, hai algúns pilotos, algunhas pilotas que xa saben como vai isto e xa nos esperan, xa están colocadas perfectamente no seu sitio. Eu teño aquí xa preparados os teus tempos. 3.28 xa nos contaba Alexis que te atopaba no trazado, pero en xeral, mirando os teus cronos, ibas a mellorar esta semana de domingo e van as cosas un pouco mellor para ti. Que pasou aquí na última? Que salín desde abaixo sin intención de atacar o máis mínimo. Temos a Alexis que é intratable, o sea, é un fenómeno. Despois temos detrás o terceiro que está bastante lonxe de nós, entón tampouco temos moito máis que arriesgar. Contenta con como foi avanzando o fin de semana, tal e como me atopaba onte, que xa vistedes que, bueno, foi un pouco complicado. Sí, te va a preguntar que como te topabas, porque ao final esa asistencia médica nos preocupaba un pouquiño. Pois sí, a verdade é que me atopei fatal onte, mareada, malestar. Tuveronme que baixar o coche porque non me encontraba en condicións para baixar o coche. Nada, hoxe bastante mellor, a verdade. Sin estar ao 100%, pero bueno, 90 algo. Enhoraboa por estar aquí. María, estar eso, en situacións de saúde mellor ou de benestar non ao 100%, pero mira, con ganas de seguir dando guerra nas carreiras. Grazas, María. Moitas gracias a vos e perdón outra vez a Alexis por estorbarlle realmente, que lle fastidiamos aí uns segundiños. Me reconocía que pese a toparte que conseguía mellorar incluso en un segundo o seu crono, co cual, mira, pues estaba contento. Pero melloraba máis. Pero bueno, o que hai. Bueno, cosas das carreiras, non hai outro remedio. Gracias, María. María Vale, tamén veterana das carreiras de montaña, un habitual do Campeonato Xunta de Galicia de Rales, este proto de Yacar, que vamos a consultar agora mesmo xa os tempos, vendo que fixo nesta manga un tempo de 2:41.4, mellorando os seus cronos paulatinamente. Chamase Juan José López. Vamos a ver se achega ata aquí. Podemos falar con él. Mira, fíxate que miraba a etiqueta da ropa ignífuga e parecía que levaba un alzacuellos. E digo, caramba, temos aquí a un pater conducindo. Hai que botarlle un pouco de humor, claro que sí, non? Creo que sí. Mira, viña comentando que desde lonxe a etiqueta da ropa ignífuga parecía que levas un alzacuellos, viñes de negro e digo, mira, temos un pater aquí conducindo. Pois non faría un mal cura, non? Bueno, contanos como isto de levar un protodos de Yacar a montaña. Hombre, é que todavía estou en shock, ainda non acabo de centrarme na subida, máis ben estamos dos rallies, donde aquí hai que analizar a curva por curva, metro por metro, e nos rallies, pois, podría entrar en quinta, pero por si acaso 3 menos, como é. E non sei, poderíase facer alixeiralo un pouquiño e mellorar ben os tempos. Evidentemente, claro. Mais, claro, a ser a primeira vez, pois, non podemos sacar moitas conclusións. É complicado, que ao final hai que mallar un pouquiño na montaña para atoparlle ben o punto, non? É unha disciplina, pois, distinta, sí. Distinta. Bueno, para min, polo menos. E, bueno, habría que entrenar máis, había que poñer o coche máis a punto para estas cosas. O noso está, pois, para rallies. Para corter rallies é un xoguete moi divertido, económico para participar en calquera cousa, moi recomendable. Ahora, habería que, a ver, se lle gusta isto, pues estaría ben, valdría para todo. Habría que ter unha configuración de subidas e outra de para rallies e poderlo disfrutar, incluso en terra. Bueno, pues mira, ben falado desta unidade, deste Renault R5 Proto que, bueno, que daba gusto verlo pasar por o tramo. Sí, vai moi ben. Fixemos unhas reformas ao principio, bueno, claro, como todas as cousas cando empezan, pues era malo de conducir, pero ahora é un xoguete inigualable. E de un mantenimiento moi contenido. Tratándose de carreira. Sí. Exactamente, que todos sabemos que os cartos son un dos hándicaps, pero bueno, contido que é importante. Sí, é contenido, pero gasta pouca gasolina, gasta pouca roda, como non pesa, pois, e, bueno, algo que se pode ir levando. Enhoraboa por esta proba. Moitas gracias. Verémonos nalgúna máis da montaña galega? Pois non sei. Máis ben temos ganas de rallies que de... Pero bueno, nunca se sabe, nunca se pode dicir que non. Bueno, aquí sí, aquí volveremos po ano. Pues mira, boa nova. Temos aquí uns amigos e queremos dedicarlo a Antía para que se recupere pronto e é o que queremos. Mira, boa mensaxe, e por ano mirámonos aquí na subida a Ponteroba, que será a 12ª subida a Ponteroba. Justo, sí señor, moitas gracias a vos. Grazas a ti.
máis protagonistas, buscando tamén tempo xa rapidamente aquí con Bermúdez preparado xa disposto tamén o todos que saben o que hai que facer cando se remata unha carreira, non? Vir aquí xunto ás cámaras da Federación Galega xa non se esperas aquí paciente, tú con toda a calma 2.36.6. ¿Dónde estás? Vente para acá, tal. Entonces, para que non me berrexes tú. Te machacan o WhatsApp, non? Bueno, non moito. Bueno, contanos un poquinho porque miramos que empeorabase o teu crono persoal nesta última manga, a calor, non sei se ese é o factor que nos viñan contando outros participantes, que pasou? Eu creo que sí, un segundo máis lento pode ser a calor. Mais ou menos por como subín pensei en andar aí, pero bueno, está ben, super contento, sinceramente. Bueno, Do fin de semana super contento. Pois eso mellor, ir satisfeito para casa. De todos os penurias que pasas con este carallo, que sempre hai que estar enriba del, pois de vez en cuando unha alegría ben ben. Eso está claro. O sea, alegría que nos levamos contigo de verte así satisfeito ao final desta carreira. Sodes boa xente, vos. Graciñas. Gracias a vos. Chao. Vamos a buscar máis nomes. Neste caso aquí dorsal número 28. Falamos con Manuel Silva Rey con este compact. Moi boas. Moi boas. Contanos un poquinho, como foi a tua fin de semana? Miramos Bueno, que perfecto. o crono anterior pasado, non? Ben, sí. O coche chegou, fallaba moito, pero, bueno, cosa normal. Desde que lle poso pena chapa xa lle pasa. Pero ben, pasámoslo ben. Eso é o importante. Estabas correndo en casa que sempre axuda un poquinho, non? Sí, aquí sempre conta conmigo. Sí, graciñas por estar tamén a Pontenova, que eres parte importante desta carreira. Sí, hombre, para non volvemos. Pois veña, e nos tamén. Exactamente. Moitas gracias. Moitas grazas a Silva Rey, como dicíamos, con este compact, buscando aquí, mira, esta outra unidade de Carlos Laje, e eu buscando os seus cronos para comentalos tamén, dorsal 27, vamos con ese 2.40 na última das mangas, 2.40.1, mellorando hasta en 3 segundos e medio o crono, e continuamos avanzando. Amigo Luis, vemos que... Vente conozco, vente, non te quedes, pensé que non querías falar connosco, digo, bueno, igual non quere falar, digo, non sei, igual estás enfadado ou algo. Que va. Mira, non sei, eu sempre que miro pasar o teu coche, digo, como me mola a librea, non? Que sería así en términos máis automobilísticos, que leva o teu coche, non? A decoración que leva o coche. Sí, fixemos unha réplica dun Carrera GT que había de circuito, e, bueno, a ver, gustache a todo o mundo. Bueno, e xa no plano deportivo, como foi a subida? Pois a verdad que ben, a primeira de onte, bueno, un pouco... Estaba mollado, pero salimos con seco. O sea, mollado no, pero bueno. Sí, había humidades. Resbalaba un pouco. Pero, bueno, hoxe bastante máis cómodo, verdad que sí. Sobre todo nesta bastante ben. Bastante mellor. Pero bueno, carrera rápida, non? Moi rápida. Hai que botarse. aí onde que hai medir no risco que quera comer cada un. Claro. Pero bueno, estamos empezando o primeiro ano que corremos e nada, adaptándose o coche e un pouco a todo. Pues enhorabuena por esa adaptación. Xa vas correndo bastantes carreras este ano, xa estás collendo esa bagase. Un pouco de soltura. Hai que apretarlle xa ahora a final da temporada, non? De estar segunda mitad da temporada. A ver que pasa. Non quero presionarte máis, gracias por estar na Pontenova, gracias por acompañarnos. Dorsal 25, este León Supercopa. Outro dos que tamén esta tempada está, bueno, pues mostrándose ben. Este León Supercopa MK2, Ricardo Ligero, os seus cronos de 2.32.8, mellorando 2 segundos o seu crono. Bueno, subía cara a zona de arriba, bueno, nos imos ir subindo, e vamos a ir entrevistando a quen este por aquí, porque si non chegamos a rematar. Vamos a ver se chega rapidamente, sí, ven para aquí. E a ver si... Ven para aquí, ven correndo. Estábamos dicindo, non sei si, pero estaba por aí... Choqueiro dicendo, non sei se correrá máis. Mira. Parece mentira que ese é un home de carreiras que viña así a paso modiño. Bueno, é broma. Contanos ti, como foi a subida? Ben, de menos a máis, como sempre. Primeira subida que fago aquí, miña terceira este ano, no que levo corrido co coche. E bueno, fomos mellorando pouco a pouco, bueno, luchando aí un pouco por la clasificación da miña categoría, disfrutando do coche. Bueno, o máis importante quizás é a adaptación, ¿no? Ser capaz de dominar a máquina de cara a próximas temporadas. A verdad que sí, a verdad que aquí prestaba bastante ben po coche. O coche aquí notase que vai moi cómodo, que o coche nas curvas é unha pasada que agarra, sobre todo nas rápidas é unha pasada o coche. E bueno, falta un pouco a sensación de velocidade, os límites que podes ter nel, que bueno, que pouco a pouco irei collendo ese feeling.
ese pouco a pouco importante e ir tranquilo tamén porque hai que levar sempre o coche ao final das últimas carreras e levarlo de volta ao parque para casa. A casa. Pues moitas gracias, vamos. Ligero, gracias por acompañarnos tamén na subida a Pontenova. Vale, veña, hasta logo. Buscamos a Roberto Barreiro con este 124, buscando os seus cronos, con sol apreta a mediodía na montaña de Lugo. Vamos buscando aquí, eu vou dando información, Barreiro con este coche que facía un tempo de 2.30.3, tamén empeorando o seu crono anterior. Vámonos con máis protagonistas, con Pablo Rey, que é un home que pues, non vemos tanto na montaña como nos gustaría mellor, pero que o miramos en outras disciplinas e tamén nos vale. Pero bueno, que na montaña tamén nos mola verte. Miramos de pasar moi ben por este trazado. Pues sí, a verdad, bos días, antes de nada. Bos días. A verdad que o trazado está moi guapo, a verdad que gustoume. Eu non sou moito de montaña, como ben decías, pero sí que o trazado está moi guapo. Trazado que ten un ancho bo, que ten velocidade, verdad? Correcto, ten velocidade e permíteche e o asfalto, pois vai, agárrate un grip bon, perfecto. A próxima na que te vas meter, onde vas a estar? A próxima teño que ir a Ponte Caldelas, que iso tamén é obligada, que teño ali o meu amigo Josiño e a súa familia, entonces temos que ir alá tamén e a ver se damos feito rally Ferrol. Bueno, pues estaremos atentos ás túas participacións e gracias por acompañarnos na Pontenova. Gracias a vos. Pablo Rey, como dicíamos, un home que, bueno, non é dos máis habituais na montaña, pero que tamén está presente en moitas probas do automobilismo. E aquí, eu falaba de xente que non é moi habitual da montaña, con xente que, vamos, máis que habitual, eu creo que fundou prácticamente a montaña. Señor Villanueva, señor Marabú, como foi esta subida? Bueno, unha máis. Igual que a todas, disfrutando delas e sin problema ningún. Hai que... nada, acabala e pasillante. E o coche que non falla? De momento non, bueno, non vamos falar moito. Leva unha temporada que acabanos todas as carreiras. Entonces, pois... Ese non me fagas falar moito porque aí hai algo que te preocupa. Bueno, pues, tuve un pequeno problema con cortacorrientes que se... Pero nada, non preocupa nada. Eso son chiquilladas. Cosas pequenas que se poden solventar rápido. Pues nada, grazas por acompañarnos nesta subida a Pontenova tamén. Como digo, pues, un placer atoparnos fin de semana de carreiras contigo na montaña galega. Moitas gracias a vos. Juan Carlos Villanueva, Marabú, que vai tamén eso, pues acompañándonos proba a proba, e eu que según vamos subindo voume quedando sin cobertura e voume quedando sin capacidade para ler os tempos. Pero que teño Jesús Vázquez, pues eu creo que moito máis coñecemos como Choqueiro, decimos Choqueiro, xa sabemos de quen falamos, pero tamén decimos Jesús Vázquez, sí, por supuesto, e este Nissan 350Z que aínda non te miramos e xa sabemos que vestí. Ten un sonido peculiar. Peculiar e tamén que xenera, desde logo, respeto. Eu miraba a xente na terceiras carreiras, había xente nunha curva ben situados, ben apartados, pero escoitaban chegar ao teu coche e fixeron zas, paso para atrás. Non é que corra moito, ten moita potencia e ten un sonido así bravo. Entonces, pois a xente tenlle respeto. Que tal te atopaches na subida? Ben, bastante ben. Bueno, como di Juan Carlos, unha máis vamos indo pouco a pouco, sumando nelas. Pero moi ben, a subida ben. Bueno, sodes parte fundamental das listas de inscritos de calqueira proba de montaña en Galicia e nos agradecidos de que estades aí fin de semana tras fin de semana correndo e facéndonos disfrutar. Vamos indo como se pode, porque hai que ir capeando, non é todo carreiras. Bueno, hai que traballar tamén, verdad? Claro, aí está o tema. Pero bueno, tú tes capacidade para estar sempre empapado do mundo motor. Bueno, non escapas del. Un pouco máis, sí, pero bueno, hai máis vida que isto. Bueno, pues, noraboa por completar unha nova carreira e mirámonos logo no parque de ceremonia e nada, e a próxima. Pois veña, moitas gracias. Grazas a ti. E buscando aquela tempos, fíjate, vou buscar tempos de Martínez porque sí que se conseguimos que a táboa de tempos se actualice. Decía que íbamos subindo pouco a pouco, bueno, parece que temos sorte, a ver si reseteamos esta lista por aquí, buscamos en seguimento. Estamos buscando tempos que nos quedábamos en cobertura igual nos contaste como foi a fin de semana primeiro, vemos logo o repaso dos tempos. O fin de semana, ben, tuvemos algúns problemas ayer e hoxe, pero nada, tonterías. E a mesmo que esta última manga moi ben, moi efectiva, 2.29, revisando moitos cronos respecto a pasadas anteriores. Sí, bueno, a última estaba bo tempo para correr. E, bueno, non me quedaba outra tamén, porque na primeira non pudemos fazer bons tempos, que tuvemos aí un pequeno problema, entonces hubo que apretarse neste, non queda outro. Exigencias do guión? Nada, a verdad que a subida está boa e intentaremos volver o ano que ven.
Nos agardaremos aquí na 12ª subida a Pontenova. Sí, si a fan, nós estaremos aquí seguro. Pues nos empusando porque esta xente a verdad que traballou ben Sí, con total... de gusto cueles, de gusto cueles. Pues noraboa e mirámonos na próxima. Veña, gracias a vos. Ismael Martín Martínez con este BMW 3000 Ti que quitaba as gafas, quedaba un pouco aquí chosco. Vamos a buscar, deixame poñer as gafas porque senón non leo nada. E temos agora aquí Álvaro Rosendo, claro que sí. Mira, non estou aquí. Aquí son eu. Eu tengo que poñer as gafas porque senón non leo. Da igual que me sinales no coche o que teño os tempos aquí. Estou aquí intentando ver os tempos, pero vamos a ver. Jonathan Álvarez, tempos de 2:23.6, mellorando manga tras manga no domingo, chegando a mellorar o crono de onte. Sí, tuvemos onte unha boa pasada, hoxe outra, e, bueno, creo que bastante ben para ser o primeiro ano aquí, non podemos pedir moito máis. Unha subida que moi rápida, que ten un firme en moi bo estado, que ten un ancho adecuado. Como te sentiste ti? A subida é moi bonita, rápida, hostia, ten zonas moi de pasar moi rápido nas curvas que se fan moi estreitas e, bueno, a organización é espectacular, a xente de aquí portase moi ben e para o ano seguramente repetiremos. Mirámonos na próxima. Sí, intentaremos ir a Chantada e logo veremos a partir de Chantada se todo vai ben a ver como se nos ponga a cousa para ir a Estrada ou se non xa ir a Ourense. Bueno, pues agardaremos a participación tú nas próximas do Campeonato Galego e estaremos tamén atentos ao que pase en Chantada. Por aí andaremos. Enhoraboa por esta carreira. E Javier Carballo, que está por aquí cerquiña, sí, vente para aquí, Javi, que falamos un poquinho contigo. Ven dos tempos de onte, 2:17 con mellor crono na segunda carreira e hoxe, bueno, pois ese 2:28 na primeira de hoxe oficial e 2:18. Contanos un poquinho que pasou, porque aí non te miramos ir o fino que podías ir. Que pasou? Na primeira oficial hoxe fixemos un trompo, viñamos a baixar o tempo, queríamos baixar dos 2:15, é verdade que viñamos bastante rápido, pero bueno, non estrenamos gomas e un exceso de fogosidade. Fixemos un 2:28 e agora xa viñamos despacio, viñamos a como se chama, a acabar, sabíamos que Manolo estaba bastante por detrás, aunque nesta manga apretou duro, e Rubén tamén, non tiñamos competencia, Fombona xa non íbamos a coller de ninguna maneira, entonces, pois, nada, acabar e pasar o día nada máis. Bueno, pero de todos os xeitos satisfeito, entendo, que por participar nesta proba. Sí, non, estou contento. Non viño moi animado por outros temas, pero estou contento de correr aquí. A miña idea era chegar aos tempos dos Porches do ano pasado, e, bueno, cheguei aos de Vallejo, faltábame un pouquiño que quería chegar, pero, bueno, outra vez será. Cuidado, que hai que ter no currículo anotar, eu corro igual que Vallejo, non é broma, Sí, bueno, a ver, o coche de Vallejo era un pouco inferior a este, pero, bueno, Vallejo. Entonces, pois, bueno, estamos aí, eu estou contento de estar a terceira carreira que facemos co coche e poder estar loitando aí. Hoxe estamos no gallego de primeiro de carrozaos, entonces, aquí nesta carreira non podemos pedir máis. Pois noraboa e mirámonos logo no parque, no podio. Pois moitas gracias. Javier Carballo, que con este Porsche, como decía él, terceira carreira, e aquí teño a Rubén Blanco con este Midget Superturismo, con esta unidade que lle está sudando carreira a carreira, correr máis, que vaya topándose cómodo, se miramos de correr ben, 3 milésimas con Manolo nunha das mangas na terceira. Bueno, a verdade que sí, moi ben, moi contentos, e nada, tamén só probamos aí un Michelin, e, bueno, a verdade que sí, contento, fomos mellorando o tempo, bueno, o mismo que en Pollo, de feito dixo aquí que vou baixar pois 1 ou 2 segundos, e chego arriba e clavamos o segundo, a manga no segundo que quixemos, entón a verdade que moi contentos, pero bueno, o coche ainda pódese correr máis, pero bueno, hai que tomarlo con calma, pouco a pouco, e vamos mellorando carreira a carreira. Sí, bueno, hai que ir tamén a modo, hai que ir coñecendo ben o coche porque tampouco se pode ir correndo a isto que se dice popularmente a suelo champán. Isto hai que ir intentando asegurar, non? Porque os presupuestos tampouco están para andar chocando os coches. Sí, no, aparte disto como toques son esquinas, saltan os plásticos todos. Entón, nada, pouco a pouco, pero bueno, sí que vamos mellorando, vamos probando cousas e vamos sentindo máis cómodos. Noraboa por este paso máis que das na túa carreira dentro da montaña galega e mirámonos na próxima. Na próxima, correcto, iremos a Chantada seguramente, estamos aí mirando e, bueno, parte do gallego, faremos Chantada tamén, que xa fai anos que non a corro, e me apetece ir con este coche a ver
que podemos facer. Seguiremos xantada como aficionados e estaremos atentos que fagas no trazado pues, tan mítico. Moi bien, gracias. Rubén Blanco, con montura nova esta tempada, meténdolle pues un pouco medo corpo aos seus rivales, intentando chegarse a un home como a Manolo Senra, que, caramba, o acolles na escudería e te fai este feo de pegarse a ti intentando superarte, mira a ti. Pega forte, pega forte. Outro día ganoume, los ganei eu, e bueno, hai que hacerlo así, o próximo día sabe Dios que pasará, pero sobre todo somos amigos, non vamos a estar aí sempre loitando, básicamente na carreira temos que competir cada un que poida, pero unha rivalidade moi sana. Además que esa rivalidade o que vai xerar máis competencia, será máis velocidade, máis esforzo, ao final carreiras moito máis interesantes. Hombre, por suposto, eu digo que se non chega ata Rubén, pois este tempo non o facía, seguro que non iba a facer. Fixo non porque sabía que estábamos aí a 900 décimas que tiña eu diante, pero eu podía baixar un segundo e xa me ganaba, entón estábamos nun filo, entonces ataquei a fondo de todo, sabía que le había de atacar, mas este cabrón cando di que baixa, pois baixa, entonces, a ver se baixa un pouco máis, e que saliu ben. Bueno, pues enhoraboa tamén por esta nova presenza no galego de montaña e por, bueno, ofrecernos espectáculo con este TCR que aínda estás obrigado a sacalo carreira por carreira e desexando que se podas ir rematando 306 e podas solucionar pronto as incidencias que hai en torno a este coche que son alleas a ti, o coche en sí mesmo, e que podamos disfrutarte nunha unidade que tantas alegrías nos deu os galegos, galegos, españois e aficionados en xeral do automobilismo. Bueno, pues esperemos que sea pronto, si Dios quer vai a estar competindo, e bueno, non é tan rápido como este, aquí non se faría este tempo, de feito mellorouse uns 3 segundos comparado ao 306, bueno, o levaría a carreira porque o que a afición o pide. Bueno, pues gracias Manolo por ser como eres e por facernos disfrutar desde as cunetas, na montaña, nos rallies e onde estés. Gracias a vos por transmitir todo isto que poda saber moita máis xente do que eu sabía. Pues, grazas, Manolo Senra, un grandísimo piloto da montaña galega, e eu teño por aquí, mira, a señor Fombona, a ver se se chega connosco. Vemos este RS5 DTM. Mira por aquí, señor Fombona. Vamos a sombra, venga. Porque queríamos estar ao lado do coche. Os pilotos gustei un poquillo mostrar o coche. Nos encántanos esta unidade. E é un placer atoparnos contigo de novo en Galicia, de novo na montaña galega e verte así recuperado y en forma y haciendo estos tiempazos. Bueno, hombre, para mí también es una alegría poder venir aquí, disfrutar con vosotros de un buen fin de semana que empezó nublado y afortunadamente hoy ha salido el sol. Y bueno, una bonita carrera, yo creo, competida, interesante. Creo que todos los pilotos estarán muy contentos de haberlo hecho también. Y afortunadamente no ha habido ningún incidente que reseñar, o sea que fantástico para todos. Lo que pasa es que encontrar ahí López Fombona en una lista de inscritos, de repente empieza a haber un poco de tembleque entre los pilotos, ¿no? Dicen, a ver dónde nos va a dar este hombre, que nos va a dar un hachazo a todos, que es tremendo. No creo, no, ya nos conocemos de hace años, nos llevamos todos muy bien y, hombre, el vehículo, pues, evidentemente es un vehículo muy superior a cualquier otro turismo, con lo cual, pues, es normal que estemos bastante por delante de ellos, ¿no? Pero bueno, venimos a divertirnos, a pasárnoslo bien aquí con los amigos, a comer y beber también todo lo mejor que se pueda y lo que digo, un fin de semana estupendo. Pues mira, de carreras, de comer y de beber en Galicia tenemos mucho y bueno, así que estás en el sitio adecuado. Claro, esperando que venga chantada ya enseguida. Pues ahí estaremos y ahí nos encontraremos. Gracias por acercarte a la montaña gallega y es un placer reencontrarnos sobre un trazado que es donde mejor podemos estar. Claro que sí, a disfrutarlo todos. Gracias a ti, López Fombona, con este RS5 DTM, que es una unidad fantástica. Tenemos a Miguel Ratón por aquí. A ver si Miguel se acerca ya con nosotros. Vente, Miguel, por aquí. Vente con nosotros, que vamos a hablar un poquito. Vente por aquí. Vamos a hablar de carreras. El primero de los participantes en la agrupación 9. Bueno, Miguel, cuéntanos, ¿cómo te has encontrado en esta subida? Bueno, bastante bien. Hubo un pequeño fracaso en la primera manga de entrenamientos de ayer, que bueno, llevaba ruedas nuevas adelante en rojo y bueno, arriesgué bastante y se me lanzó, se escapó. Bueno, te llevo acarreando un problema de dirección, reparamos como pudimos y bueno, para intentar disfrutar el fin de semana.
pero bueno, bien, bien. Si hay satisfacción y hay disfrute y se ayuda a entender dónde está el problema, es que se puede solucionar y en el siguiente pues estaremos mejor. Ah, sí, claro, sí. Hay que reparar. Cambiar trapecio y alguna pieza más, la cremallera también. Pero bueno, fue un cúmulo de cosas este fin de semana, pero bueno, contento por acabar el domingo y disfrutar todo el fin de semana. Pues enhorabuena y vamos a buscar a los protagonistas. Venga, muchas gracias. Vemos aquí la unidad de... Acabando porque ya está completa la lista de hombres que han competido en esta cita, de hombres y semana. No, bastante ben, moi contentos. Una subida que es rápida, exigente y que con un carcross que hay que volar, ¿eh? Sí, a verdad que é a primeira vez que... Si tú estás contento, nosotros también lo estamos, porque disfrutar con coches encima del asfalto, sabes que en Galicia eso... Gracias por acompañarnos, enhorabuena por los resultados. Nada. Varela, o señor que se sienta dentro de este Dakar, montaña luguesa. Muy buenos días. Bueno, pues a verdad que tuvimos a suerte de poder participar con este coche. Último sin coche, sin inscripción, sin nada. Pues darlle as gracias aos compañeros de Dakar, que gracias a eles pues estou aquí hoxe, senón non había maneira. Darlle as gracias. Bueno, é importante ser agradecido. Sempre. E nos agradecerte a ti que estés aquí, que fagas todo este esforzo para estar aquí e para entreternos nos e todos os nosos espectadores a través da canle oficial da Federación Galega de Automobilismo. Esa é a idea. Esa é a idea. Pasalo todos ben. Nós de dentro, vos de fora. Enhorabuena. Vamos, moitas gracias. Buscamos a que é o becado da Federación Galega de Automobilismo, Mateo García. Vamos a pedirle que se achegue por aquí. Vente con Mateo García, becado da Federación Galega de Automobilismo, correndo dentro da escuadra máis taller competición desta unidade da base SC01. Boas, Mateo, eres un dos máis novos, bueno, un dos máis novo, no, o máis novo da montaña galega, novo porque recién chegado a especialidade e tamén por idade. Como isto de meterte dentro de un carcross e empezar a correr na montaña? Pues fui a una prueba a Pastoriza, a la beca FGA, y bueno, pues el día antes fuimos a entrenar con el coche de mi hermano porque nunca había cogido un coche de marchas y bueno, tuvimos la oportunidad de ir a la beca y la aprovechamos y bueno, y surgió que quedamos segundos y aquí estamos aprendiendo un poco. Bueno, aprendiendo que es el objetivo de esta temporada. Sí. ¿Qué tal has vivido esta subida? Pues muy bonita, muy bien organizada y técnica, de las que me gusta. Y bueno, poco a poco aprendiendo para la siguiente más y mejor. Pois, eu quero darte un consello. Non sempre nos quedamos na cuneta aplaudindo, non sei moitos públicos, sempre te vemos enchufado, concentrado, seguramente vas pensando en que fixeche na subida, bota unha manciña de vez en cando por fora así para saludar a xente, que seguro que estou convencido que te vai axudar a ser máis popular. Vale, pues muchas gracias. Bueno, que Mateo que é un dos becados da Federación. Nos creo que temos problemas de cobertura pola subida, sí. Vamos pedirlle aos... Gracias, Mateo, por acompañarnos. Nos vamos buscar aquí, sí, vamos buscar a máis protagonistas. Mira, este grupiño que está por aquí, a quienes vamos pedir que se baixen hasta esta posición. Vamos a ir con Pablo. Vamos a comenzar por Pablo Vázquez, non sei se está connosco. Bueno, nos chega hasta aí, vamos a deixarme falar con Pablo primeiro, pero esperadme por aquí, porque temos problemas de cobertura, non nos chega, montañas a bloquearnos a cobertura. Mira, isto como un control stop de rally, así dentro do coche, non te preocupes. Pablo, nada, un placer verte en Galicia, un placer ver unha unidade como esta na montaña galega, entendo que a cercanía que invitó a vir hasta Galicia. Sí, sin duda. El placer, bueno, el primer placer es mío, una subida súper guapa, muy bien organizada. Lástima que falte algo de valla y sea un pelín peligrosa, un poco de miedosa más que peligrosa, pero como dices, la cercanía siempre invita a venir a Galicia, que hay mucha afición y al final siempre es un placer. Bueno, vemos a los tiempos de esta última manga, por ejemplo, corriendo con el tiempos del Bango, corriendo en tiempos interesantes. Bueno, haría falta meterse un poquito más en el campeonato gallego, ¿no? Para pelear con los que ya son habituales de este campeonato. Sí, sin duda, no. Los tiempos no fueron buenos en todo el fin de semana. Hay que ser realistas. La subida, como te digo, hay que tirarse mucho y creérselo. Y esta gente se tiran como locos, vamos, ¿no? Como si viniesen de robar.
Pues sí, gracias, lo dicho, por acompañarnos y deseamos verte un poquito más en la montaña gallega. Gracias a vosotros por el recibimiento, un placer. Pablo Vázquez, que desde Asturias llega con esta tremenda barqueta, también uno de los importantes. Vamos aquí con Martín Villar, con el Bango, que... Cuéntanos un poquito, ¿cómo fue el fin de semana? Creo que revidas y así, bueno, ya te veíamos un poquito complicado, ¿no? Complicado, a verdade que complicado, viñamos de pollo ben, vámonos en todo toque, pero aquí complicados, que torceusenos desde a primeira de entre nos onte, cun fallo, e non dábamos co fallo, e non damos hasta que dimos agora na primeira de entrenos que un cable que se dessoldou e nos deu a lata, entón xa nada, a pasar, a acabar o día, nada, todo enteiriño para casa, unha pena, pero bueno, son as carreiras. É que te iba a decir que son as carreiras e o bo é que levas o coche enteiro. Eso é verdade que levamos o coche enteiro, pasamos aquí un fin de semana de maravilla con esta xente toda, e nada, darlle enhorabuena aos vencedores, e a próxima xa veremos máis ou a ver xa que facemos. Pues gracias por seguir permitiéndonos disfrutar de ti despois da excusa, mirámonos na próxima. Moitas gracias a vos. Venga. Buscamos rapidamente máis convidados. Temos a Jesús López Apijo que co Forwing RS23 tamén, bueno, pues tiña problemas esta última manga. Sí, esta última manga sufrimos un pequeno percance chegando a meta, trompeamos e tal, bien a rodas algo que entre demais ou algo, pero bueno, son sin consecuencias e ben, quedamos en pista. Bueno, eso é importante tamén, non chocar o coche tamén hai que saber facelo. E aparte da última manga, na última curva, levar enteriño, xa levamos traballo todo o fin de semana como levar traballo para a semana, moi ben. Bueno, pues noraboa, miraremos noutra. Falaremos logo seguramente no parque de ceremonia que tenemos un poquinho máis de tempo. Gracias por acompañarnos aquí. Vamos un poquinho rápido para tamén recibir a Alexis Vieitez, que eu creo que coido que teño unha boa fin de semana, mirámoslo pasar ben polos tramos, correr unha subida que prestas a correr, ¿verdad? Sí, la verdad que sí, es una subida súper bonita y está súper bien de piso y todo y da gusto venir por ella, ¿verdad? ¿Cómo te topaste ti? Pues muy bien, la verdad que muy contentos. Bajamos nuestro registro 3 segundos y medio más o menos, teníamos 2.06 y hicimos 2.02.5 y la verdad que muy contentos, sorprendidos como siempre por lo que va dando de sí el Fórmula y bueno, estamos sin ruedas y es un poco una putada, pero bueno, bien, contentos igualmente. Es que esta Fórmula Celtic Code parece que cada vez quiere dar un poco más. Sí, querer quiere, pero ya no hay más tampoco. O sea, tanto a nivel mecánica como de chasis, hoy creo que encontramos el límite en varias zonas y no hay más. Ya el pobre ya bastante es lo que hace. Bueno, pues gracias por outra nova cita da montaña galega disfrutando contigo. Mirámonos logo no parque de ceremonia. Muy bien, gracias. E así contamos o que pasou a través das palabras dos protagonistas o que pasou nesta derradeira carreira oficial da 11ª edición da subida a Pontenova, unha nova cita do Campeonato Xunta de Galicia de montaña. Agora nos desconectamos e regresamos de seguido a ceremonia de entrega de trofeos. Grazas, ata dentro un ratillo.